terra xa somente sé, un pobo aquí, outro acolá, mil árbores, monte raso, un ceo chumbo e tráxico no que andan as aves a voar. O resto é soedad. Aquí, no auditorio de Vilalba, tomou posesión Manuel María do seu cargo na Real Academia Galega. Leo aquí o discurso de ingreso o que lle contestou Xosé Luís Méndez Ferrín. Cun cheo histórico, ategado de público, ese 15 de febreiro do ano 2003 cumpliuse a vontade de Manuel María de celebrar este acto en Vilalba, dona da Chaira, como ela chamou. A vila que tanto amou e da que deixou na súa obra palabras inesquecibles. Quixo Manuel María que unha persoa da directiva do Instituto de Estudios Chairegos o acompañara xunto co presidente entón da Real Academia Galega, Xosé Ramón Barreiro, para xuntarse e solicitar este auditorio. Por esa súa querencia por Vilalba, desbotou moitas outras posibilidades para ninfos de universidades, etc., etc. Ano e medio despois do seu ingreso en Vilalba na Real Academia Galega, no verán do ano 2004, no campo de Santa Sabela, no seu outeiro de Rei Natal, tuvo lugar a presentación do último libro que veu Manuel María en vida. Foi un fermoso poemario que se atopou agora, hai poucos anos, na mesilla de noite de Álvaro Cunqueiro Mondoñedo. Mandárallo Manuel María sendo un rapaz, hai máis de medio século. Manuel María tivo ben agasallarnos ao Instituto de Estudios Chairegos para que publicásemos esa obra, Elexías a miña vida pequeniña, que foi precisamente o número 1 da colección do Iercha Biblioteca Chairega. O día 8 de setembro dese mesmo ano, 2004, morreu Manuel María. Desde o ano seguinte, no Iercha decidimos declarar o día 8 de setembro Día da Cultura Chairega, e sempre facemos nese día actos culturales variados na honra e na memoria do Manuel. Este 8 de setembro do ano 2020 lanzamos unha idea distinta, facer unha campaña de vídeos nas redes sociais, no que quen quixera pudera enviar un pequeno vídeo, unha pequena pedra nese amilladoiro colectivo que queremos facer de homenaxe a Manuel María. Remato lembrando que centos de persoas asinaron xa solicitando que esta Casa da Cultura leve o nome de Manuel María. Esperemos que quen ten que facer o posible, o Concello de Vilalba, o seu pleno, poda aprobalo canto máis axiña.